estades hoxe aquí, porque non é máis que xullo, verán, normalmente as actividades nesta época non funcionan moito, pero sei que este tema está xenerando bastante interés. Entón, bueno, eso, que moitísimas gracias por o apoio, tamén ademais facemos o streaming porque houve moita xente que preguntou e que demandou poder ver isto en directo, senón o vídeo que se subirá nos próximos días. Tamén dar as gracias a Alexandre Bóveda, en especial a María Xosé Bravo, porque xa leva un tempo que está apoiando todo tipo de actividades que se plantean de carácter feminista e sempre con eso, sin ningún tipo de cuestionamiento sobre o que se va a tratar, a xente que traemos, hai unha pluralidade maravillosa, entón eso non se atopa en todos os espacios, por lo cal agradecemento a Alexandre Bóveda por dar todas estas facilidades e por poñer en marcha este ciclo de mulleres que estamos desenvolvendo este ano sobre diferentes temáticas e que como está funcionando moi ben, o próximo ano imos facer a segunda edición. Así que eso, que esperemos que siga tendo tan bo acollimento. Logo tamén a xente que nos está vendo en streaming, se queredes facer algún tipo de pregunta no momento do debate, eu vou estar pendente e podo trasladarlo tamén, de acordo? Luego, temos hoxe con nos a Sara Romero e a Daniela Fernández, que as coñecedes de sobra, activistas feministas, tamén activistas LGTBIQ, que desde o primeiro momento amosaron toda a disponibilidade, a generosidade, e sei que os estiveron pasando bastante máis nas últimas semanas, agora vou contar o porqué. Entón, bueno, eu síntome moi agradecida por poder contar con vos e a vosa resposta, porque moitas veces dan ganas de pechar a porta, quedar na casa e non seguir loitando polos dereitos de todas as compañeiras. Eu solamente o que vou facer é plantear preguntas, pero sí que gustaríame facer unha pequena introducción para explicar varios dos motivos polos que estamos hoxe aquí. Eu son Cristina Abajo, eu son socióloga, estudiei nunha facultade onde tiven a sorte de atoparme con unhas profesoras que foron as que me ensinaron a nivel teórico o que era o feminismo. Elas, dunha forma moi lúcida, moi xenerosa, conceptualizaban moi ben, realizaron moi ben, ensinaronme cales eran as ferramentas que utilizaba o patriarcado para calarnos as mulleres. E unha das ferramentas máis potentes é a invisibilización, o silencio. Entón, claro, é moi triste que 20 anos despois, 25 anos despois, vexamos que ese feminismo que ensinou tanto, a que lle debemos tanto, estea reproducindo determinadas conductas e determinados vetos a compañeiras. Fai un ano, non, menos, cando foi o debate das mulleres e das traballadoras sexuais, cando foi? En setembro, bueno, xa vetaron o espacio da universidade. O sea, eso xa é unha forma de invisibilizar e non dar voz ás protagonistas. Eso creo que é un grado de violencia que o patriarcado sempre usou. Agora queren silenciar as nosas compañeiras trans e ademais non están recoñecendo as súas identidades e as súas voces. Entón, primeiro silencian as traballadoras sexuais, agora silencian as compañeiras trans. Que será o próximo? Que mensaxe nos están trasladando? Que elas deciden quen son feministas, quen son mulleres, quen poden opinar, quen non, onde poden falar, porque ao final, ademais, o que nos están dicindo é que as nosas compañeiras, nos mesmas, solamente podemos expresarnos en determinados espacios que elas deciden. Pero, non quero decir chiringuitos, pero esos espacios formais de recoñecemento non se nos dá voz, non se lles dá voz, en realidade. Entón, bueno, é preocupante e moi triste. Entón, aparte de todo este debate que se está dando sobre se as mulleres trans son mulleres ou non, ou son suxeitos políticos do feminismo, o cal para mí é que non ten que haber debate. O sea, penso que o debate teria que ser outro. A cuestión é que, ademais, están vetando. Fai un mes, máis ou menos, se ia organizar unhas actividades en torno ao orgullo LGTBIQ, se contactou con unha persona para organizar as actividades, diseñadas, etc. Se fixo unha proposta dunha mesa de debate onde se recollían todas as voces que representaban
ese discurso transfóbico e voces de mulleres trans. Que sucedeu? Que de repente se impediu que as protagonistas, que son as mulleres trans, non podían estar nesa mesa de debate. E dixeron que solamente podían ter presencia estas mulleres que representan o feminismo hexemónico. E cando falamos de feminismo hexemónico, falamos destas mulleres que ten completamente cooptado os espacios, teñen os altavoces, os medios de comunicación, están, pois eso, son unha élite que ten completamente acaparado o discurso e queren apropiarse do feminismo, do activismo e de todo. Entón, bueno, un dos motivos polos que xa insistimos en facer esta mesa, e gracias ao Alexandre Bóveda outra vez por deixarnos isto, porque es que a consigna agora é que non se, o sea, que as mulleres trans non podan participar nas mesas onde se están falando das súas identidades e dos seus dereitos, o sea, é que non ten ningún tipo de sentido. Vou falar de ti, pero eu por ti. Hai algo máis paternalista que todo iso? O sea, todo o que nos ensinaron estas señoras hexemónicas agora non lles interesa. Están reproducindo toda esa violencia simbólica. Eso é o que está sucedendo. Entón, bueno, eu non me quero estender, simplemente non vexo por outro lado. Bastante generosos están sendo, porque vamos, o sea, es que dan ganas de decir, si eso é o feminismo, nós non somos feministas, entendo? Es que, pero non, o que non podemos permitir é que se apropien do feminismo. O que temos é que mostrar que gracias a todas nós existe ese feminismo, ese activismo, e que non temos nada que ver. Non permitamos que se apropien e que marquen a senda e que nos digan de que temos que debatir onde e quenes. Ata aquí xa non me estendo máis, eso, que moitísimas gracias, de acordo? Así, nada. Bueno, pois entón quero empezar con unha primeira pregunta, que é si recoñecer as mulleres trans implica invisibilizar ou borrar as mulleres cis, que é a campaña que sacou a día de hoxe o PSOE, porque non olvidemos que estamos falando do PSOE, da xente próxima ao PSOE, está coa campaña o borrado das mulleres, porque pensan que as mulleres, incluir as mulleres trans como suxeito político do feminismo é borrar as mulleres cis. Non sei que pensades. A ver, é que é o mismo que dicían cando o matrimonio igualitario iba a borrar o matrimonio o outro matrimonio, non? Nese sentido, entón dicían o mismo que iba a borrar e ao final non borrou nada. Ao final, a ver, as mulleres trans somos mulleres, que eu exista, eu estou agora aquí e non vai borrar a Cristina e non vai borrar a ninguna muller nese sentido porque existe. É dicir, nada está... O problema é que persivesan todo o debate, ao final están utilizando argumentos que utilizaban o machismo e o patriarcado cando, por exemplo, nos negaban o dereito ao voto, non? Eu teño aquí unha frase que se chegou a dicir no Congreso, non? Que dicía que, ademais, é increíble, non? Dicían, tan pronto como empecen a ser iguais, serán superiores. Eso dicían de nós, de todas as mulleres, no Congreso, Entonces, porque eles defendían a visión das leis como un mecanismo necesario para a estabilidade da jerarquía sexual e como unha garantía frente á amenaza da igualdade perturbadora da orden do xénero. Non vos sona todo isto, realmente? Non vos sona o que están defendendo agora mesmo este feminismo hexemónico? É que están reutilizando o que negábamos nós, é dicir, o que tanto nos costou que dicimos, xa non nos sentamos na mesa, se me vides como estas cousas, porque somos iguais, vos poñades como vos poñades, e teñen que volver outra vez a eso. De verdad, agora vamos a volver para atrás. Se agora accedemos, canto máis vamos a acceder? Cantos dereitos máis nos vamos a quitar? Queremos a igualdade ou non a queremos? Esa é a cuestión. Bueno, pois antes que nada agradecervos o convite muitísimo a las dúas tamén por estar aí sempre no trincheira e levantando cando viron o ponto tan difícil, non? Que son moitas veces, e últimamente cada vez máis. E tamén o Centro Popular, Alexandre Bóveda, non? Por abrir espazos e por permitir que se refagan espazos que deberían facerse noutros sitios nos botan para atrás, non? Con respecto á pregunta, pois evidentemente a resposta é que non recoñecer as mulleres trans non borra as mulleres cis, pero eu penso que para falar de isto tamén temos que ollar primeiro
como mesmo no feminismo dentro da Galiza ou dentro do propio Estado español hai un percorrido paralelo entre nós, non? Entre as reivindicacións das mulleres trans, entre o feminismo en xeral, que de fai bastantes anos, con compañeros como Laura Bugallo, como Kim Pérez, comezou a debater, non? Comezou a chegar a acordos comuns, comezou a facer posible o punto no que chegamos antes de que se abrira esta caixa de Pandora, que era un punto no que eu penso que estábamos máis perto que nunca, non? De acabar dereitos, e quizás iso tamén ten moito que ver con que todo se desmoronara. E que se víase e vese, aínda por sorte, nas rúas, non? Pois nas manis feministas da Galiza dos últimos anos, nas unitarias, nas de Vigo, Lugo, Berín, pois aí as mulleres trans estivemos presentes, reivindicamos cuestións que quizás non nos dañan, non? En primeiro término, como pode ser o dereito ao aborto, como poden ser outras moitas cousas, igual que as compañeiras feministas reivindicaron pois que nós non somos enfermas mentais polo mero feito de ser trans, non? Ata hoxe tiñamos un camiño común, e un camiño que de repente comezou a tambalearse con esta pregunta que parece ser que se volveu un tanto mainstream, non? Un tanto mainstream de, como dicía unha compañeira nun texto moi interesante que escribiu Calla, un texto de persoas que parece ser que viron aquí unha corrente de opinión que ten moitos likes, que ten moitos seguidores, que ten moito poder, non? E que quizáis aproveitan todo iso para sumarse máis despois de todo isto, despois de facer esta pregunta tan maliciosa, porque é unha pregunta maliciosa, non? Volven ás súas vidas, volven ás súas casas, volven os seus libros, o que sexa, non? O seu lecer, e nos ficamos aí, ficamos na trincheira, ficamos resistindo cada día un pouco máis mermados, non? Cada día con un pouco máis de inestabilidade emocional, con un pouco máis de nerviosismo, e ao final imos quedando ou menos ou máis debilitadas. E por iso os espacios como este son super importantes para conectar, para retomar o camiño que se tengamos, non? A min, ainda que xa sei que temos unha serie de preguntas, sí que me gustaría lanzar esta, si isto é casual, si porque de repente no último ano e medio, está sucedendo isto. Realmente hai unha preocupación sobre cal é o suxeito político do feminismo, ou que aquí o que hai é un problema de poder entre dos organizacións políticas e de correntes dentro do partido político como é o PSOE, que o que quere marcar a xenda e o que quere ter completamente controlado os discursos. Pregunto, non sei se detectades... Aquí hai dúas cousas, non? O debate agora intensificouse neste sentido, porque realmente no feminismo de base penso que este debate non estaba na mesa para nada. Pero aquí o problema foi que se aprobou a Lei da Infancia, a señora Montero neste sentido, e que pasaba antes, quen controlaba todos os temas xusto antes de que foran estas últimas eleccións estatais, quen controlaba todo era Carmen Calvo. Carmen Calvo era quen dominaba a executiva, nese sentido quen dominaba a línea de diversidade. E a diversidade era, por exemplo, dicirle a Federación que se aprobaba, que se quitaba a parte trans, aprobarían a lei LGTBI mañá mesmo. É dicir, se quitando a T, non había ningún problema. Como non se quitou a T, a lei quedou en caixa. Non? Que pasa? O ver a señora Calvo, que ao principio ríase moito cando vía Montero na igualdade, cando quería contar a igualdade, o que pasa é que se deu conta, cando aprobou a lei da infancia, que non podía vetar ese tipo de leis agora. Que nese momento prevía esa capacidade de dicir a liña é esta, non é esta. Entón, aí deuse conta que dixe, como fago isto? Pois como fago? Como eu mando na executiva, como eu dirixo a executiva, o que vou facer é mandar un escrito tanto para delegacións como ayuntamentos, como concellos, como demais, para que a partir de agora toda a liña de diversidade sea por aquí. Senón está sendo en contra da executiva. Cocar para subvencións e para todo o que sexa de diversidade, ten que ir por esta liña. E recortar os dereitos. E de todas formas, así forzar o partido a que tome unha postura en contra do que é o partido en sí. Porque realmente non é cousa do partido en sí do PSOE, porque o PSOE sempre estou a favor dos dereitos. E máis, o tema que ten acordo con Podemos, neste sentido, o que ten acordo con Podemos é para aprobar a lei trans. Pero o problema é que é algo, son os prejuicios os medios dunha persoa que quere impoñer. É dicir, unha parte, sobre todo que ten moito poder, que é moi visible, que quere impoñer esa liña. É o que temos que evitar. E de todas formas, falamos tamén do tema do suxeito político e feminismo. E o problema tamén, o
O que hai é que hai moita xente que fala por nós e o problema é que lle deixan falar por nós. Porque nos tiran as carretas. Collen e din, quero facer un debate aquí e vou meter as mulleres trans, metelas por medio. A ver se nos enteramos dunha cousa que é moi importante. Se queremos debatir o sujeto político do feminismo, perfecto. Pero o que non podemos é darlle validez coas mulleres trans. Porque as mulleres trans non cambian o sujeto político do feminismo. É dicir, sigue sendo elas, sigue sendo nós. Vale? O sujeto político do feminismo non cambia porque estamos as mulleres trans no feminismo, porque seguimos sendo mulleres. Entón, se hai outras persoas que queren ese tipo de debate, perfecto, pero que non nos metan a nos como en outros debates que sempre, tirámolas e despois, para qué? Para aproveitar e atacarnos. Porque, ao final, todos os argumentos utilizamos para atacarnos. Non é que queran sacar un debate limpo realmente de eso. Solo se lle interesa ese tipo de debate cando é para atacar as mulleres trans. Esa é a cuestión. Bueno, eu penso, sacades o PSOE á palestra, eu penso que dentro do PSOE teñen moi clara a resposta á primeira pregunta que fixestes, non? Porque levan moitos anos traballando co colectivo trans, pois, moitas legislacións, sobre todo autonómicas, e algunhas propostas tamén no Congreso do Estado. A que me refiro? A que saben que os dereitos que as mulleres trans estamos a pedirlos para nós, e non para todo o conjunto de mulleres, non? Que se pode entender como, tanto cis como trans, non? Pedimos que se nos patoloxice a nós, e non estamos a pedir que a ninguén se lle fagan revisión do seu xénero constantemente para que podan mudar nun sentido ou outro. Non, isto saben, mas están cuestionando agora, de repente, non? Por qué? Porque de repente están coindo un debate que ademais aquí ten moito que ver o imperialismo cultural anglosaxón, un debate que vem de Estados Unidos, un debate que só olla para Estados Unidos, non? Cando temos exemplos de países que patologizaron como pode ser Portugal aquí ou non, en un enfada de Portugal ou mesmo de Grecia, non? En un momento político moi concreto, pois, a verdade non estou tan posta as dinámicas políticas que lle poden levar a crear este conflicto e a enfrontar o que é o feminismo, o que é a pasado o feminismo, pero penso que as nosas argumentacións aquí son bastante interesantes, porque ten moito sentido. Sí. Bueno, independientemente de todos estos conflictos internos políticos, a cuestión é que está chegando a xente máis nova, que se está chegando o feminismo, bueno, a xente que estamos ali, o que percibe a sociedade é unha serie de argumentos que tamén están generando moitos bulos, moitas contradiccións e sobre todo se meten en camiños que non levan a ningún lado, o sea, se plantean cuestións que penso que non ten sentido cuestionar, o sea, volver outra vez a esencialismo, biologicismo, é un pouco absurdo que se este dando de idea, e o que pasa que é o que está funcionando. Entón, por exemplo, un dos argumentos que utiliza este feminismo hexemónico é si se pode, o sea, si unha muller, si ser muller é unha cuestión de sentimento, si hai que legislar sobre iso. Entón, gustaríame que me contestarais esa pregunta. Que a ver, que a cuestión é que non é unha cuestión de sentimento. Eu non sinto que son muller, eu son muller. Eu son muller desde sempre, desde que nacín. Que a min a sociedade do Estado non me recoñecera como muller hasta que despois de que tiven 2 anos de hormonación, pasar polo psicólogo, etc, que é o que estamos pedindo despatologizar. Ao final é o que estamos pedindo, nesse sentido. Pero non é un sentimento de eu sinto non, eu son muller. Esa é a cuestión. É unha cousa de ser, non de sentir. Entón, non ten que ver nada os sentimentos aquí, neste sentido. Non sei. Non, como eu falaba con un compañeiro xurista, Miguel Brito Vilar, que sempre que tengo unha dúbida deste tipo, falo con él, sempre me ilumina, ten textos por aí publicados super interesantes, se te desinterese. Bueno, eu dicía, eu partía da base de ter un descoñecemento total da jurisprudencia, non? Son historiadora, non coñezo as leis, coñezo algunhas, pero non na profundidade que pode mencionar un jurista e eles. Miguel, eu penso que isto que nos din de que estamos legislando sobre sentimentos é algo que xa se fixo noutras ocasións, non? Si queremos retorcer moito a cuestión, por exemplo, Lidia Falcón e o Partido Feminista saíron fai 2 anos dicindo que aquilo da independencia de Cataluña era un disparate legal. Non, era un disparate legal en base á Constitución. E eu penso, se ti dis que iso é un disparate legal en base á Constitución, tú estás te basando en un texto que está recollendo sentimentos, non que é o sentimento de suposto sentimento de pertenza a un Estado, non a unha nación.
Prieto decía, non ten sentido que saquemos agora o debate dos sentimentos cando estes temas levan legislándose moitísimos anos, non? Mesmo no Estado español, penso que a primeira sentenza sobre o colectivo trans ven nos anos 70-80, e logo foron chegando outras, logo foron chegando outras prerrogativas a nivel da ONU, a nivel da Comisión Europea, a nivel de outros estados, non? Que dicían por onde tiñan que ir o camiño da legalidade, non? Entón, bueno, se se trata de sentimentos ou non, pois mira, eu non o sei. Non o sei porque eu non sei o que sinte ninguén máis que eu. Eu sei que son unha muller. E non sei o que é sentir que sei unha muller. Simplemente sei que eu son. E non sei o que sinten as demais compañeiras. Mas penso que eso podría ser un debate filosófico moi interesante, non? A filosofía aínda está discutindo que é ser muller. Aínda nas jornadas estas de Xixón, non sei se era Millares ou Abalcarte, puña aí unha diapositiva grande. Que é ser muller, non? E dicía que a resposta tiña o determinismo biolóxico, que é o que siguen agora a de parte delas, ou a teoría queer. Bueno, non profundicei o suficiente na teoría queer, pero dame a min que tampouco é esa revolución que elas fan, non? Ela mesmo excusábase dicindo, eu non o sei, pois mira, eu tamén teño o dereito de non sabelo, non? Porque non, polo feito de ser trans agora, estásenos a procurar un xeito vertical. Eu penso que esta argumental con as cousas que trouxo é que sementou moitas persoas a semilla de que están xerárquicamente por enriba de nós e que, polo tanto, teñen o dereito de que nós les expliquemos quen somos e de que nós as convenzamos e que nós teñamos todos os argumentos filosóficos, políticos, éticos, do dereito, da jurisprudencia, do que sexa, para ganarnos un oco nesta sociedade, non? E iso non é así, porque realmente todas somos iguais, independentemente de o que nos recoñezan ou o que pensen de nós, somos iguais, somos cidadãos de pleno dereito. Bueno, que ademais, que iso é un dos argumentos que o feminismo usou, por exemplo, coa Revolución Francesa, cando se alcanzou a categoría de cidadanía, as mulleres non éramos cidadanas de primeira, había cidadanas de primeira que eran os homens, cidadanas de segunda que eran as mulleres. Entón, agora, de repente, este feminismo está falando de que hai mulleres de primeira e mulleres de segunda. E como eu aquí teño papel un pouco de plantear cousas incómodas, outra dos argumentos que está utilizando este feminismo hegemónico e transfóbico é que hai un feito, que as mulleres cis sufrimos un tipo de violencia, un tipo de vivenza dende que nacemos, que as mulleres trans non, polo cual non podemos afrontar ni legislar da mesma maneira. Vale, a ver, por exemplo, é que este ten varios apartados neste sentido, esta pregunta. Porque vamos a ver, se falamos de menores trans, o cal xa non encontraríamos aí, non? Porque xa desde pequenos, ou desde pequenas, neste sentido, desde pequenas, están sufrindo ese tipo de esa violencia machista patriarcal nese sentido, vale? Entonces vamos a olvidar os menores trans, e vamos a dedicarnos a persoas, por exemplo, como a mí, que debemos sacar a que por fin conseguimos ser quen somos e deixamos de vivir unha mentira xa maiores, non? Neste sentido, a violencia machista patriarcal nos chega igual, porque chega a todo o mundo, pero o problema é que anda que vos me verades naquel momento que eu era unha persoa, eu por dentro era Sara, eu sentíame Sara nese sentido, eu era Sara, ainda que ti me viras por fora de calquera outra maneira, co cal eu esa violencia a mí me chegaba, eu ia pola noite a casa e ainda que a mí non me pasara nada absolutamente porque por fora todo o mundo me vía que non era quen era, eu por dentro tiña medo, porque a mí me había inculcado a violencia machista patriarcal que tiña que ter medo, nese sentido, porque eu era Sara, que despois me miraba nun espello, o mellor non me recoñecía, perfecto, non ten que ver, eu por dentro era, sentía, cando iba a un vestuario e tiña que estar con outras persoas, tiña medo que me identificaran, tiña medo de dicir, como se den de conta que me vai pasar aquí. Eu tiña moito medo nese sentido. E esa evidencia nos chega, realmente. Eso estamos falando de adultos. Dos menores, realmente xa o teñen, non? Esa violencia machista patriarcal. Que ao final é a cuestión. E despois outra cousa. Sufre o mesmo unha muller blanca con unha muller negra? Unha muller de clase alta con unha muller de clase baixa? Realmente vamos a mirar quen é muller por o que sufre ou que deixa de sufrir? Eso varemos. Non, esa é a cuestión. Vamos a dar carnés, vamos a dar
é que me dicían a min este día nun grupo, porque ao final temos que compartir espacios con persoas que teñen este tipo de pensamentos, que pensan que son unha intrusa, que pensan que non son unha igual, que son unha que non valgo igual que ela nese sentido, vale? Entonces que estou aí imposta, entonces nese sentido me dicía, é que se non podemos falar desto, isto é un debate, se non podemos falar desto, non como vamos a chegar a puntos de acordo, pero que non teño que chegar a punto de acordo ningún contigo de se son ou non son muller. Eu son muller, son sabes, se non che gusta, tens dos problemas. Sinto moito, pero é así. Sabes, o que non podo ser é sentarme nunha mesa, sinto moito, non me podo sentar nunha mesa con alguén que o primeiro que me di que eu son unha mentira. Que eu non son quen son. Eso non pode ser, eso non é un debate. É unha imposición. Quen és ti para dicirle a nadie quen é, como ten que vivir, quen ten que ser, etcétera, etcétera. Non nos tenemos equivocados de verdade a perspectiva. Eu aquí sinto un pouco de cansancio porque sempre estamos repetindo o mesmo. Non? E claro, penso que ata que esa jerarquización do que falaba antes de quen quere escoitar ou non quere escoitar e simplemente quere pedir explicación, nun remate vamos a andar repetindo o mesmo non sei atacando, non? Porque, por exemplo, o feito de que nós, como colectivo trans, non negamos, en un momento negamos, que nacer con vacinas, sobre todo en diferentes partes do mundo, teña unha serie de cargas específicas, da igual, as veces que repitamos, non sempre nos van a decir o mesmo, sempre nos van a decir que non negamos eso, mas non é certo. É certo que nós como mulleres trans temos necesidades específicas, non? E por iso estamos nunha loita tamén específica, procurando unhas leis específicas, como son, pois, as que hai agora mesmo no Congreso do Estado, non? Pero logo tamén, o resto de violencias que sofrimos son exactamente as mesmas, son as mesmas que a sociedade lle impón a cada individuo, a cada suxeito, por chamar de alguma forma, que non recoñece como un home, non? E para isto non ten que ser unha muller trans. Se poño, por exemplo, fai uns anos, hai unha actriz que era cis, pero que era transaparente, non? En un estadio de Oviedo, que foi uns ultras nazis derente unha paliza. Entón iso non é violencia machista, según estes discursos, non sería transfóbico, non? Logo, por exemplo, aconteceu que en Chueca, penso que foi fai 2 anos, hubo un violador que primeiro violou a unha muller trans e logo, xusto despois, a unha muller cis. Supostamente, se usamos este tipo de discursos, non é o mesmo tipo de violencia. Eu sempre me pregunto o mesmo. Que é o que define a violencia? A violencia define o corpo que a sufre ou o corpo que a exerce, non? Eu penso que neste caso son os corpos que exercen, as persoas que exercen, que son homes empoderados por un sistema que lles permite violentar todo aquilo que non sexa como eles e todo aquilo que conciben que está por debaixo. En ese sentido, os que estamos por debaixo organizámonos entre nós e loitamos xuntas e facémolo, a verdade, que con moito amor, con moito garimo e con moita construcción, é certo. Dá moita mágoa que intenten emborronar todo iso con tweets, non? Porque estes espazos nunca os emborronarán nese sitio. Por iso temos que construirlos tamén, non? E dar pé que se fan. Vale, Bueno, que por certo, eu quero aclarar que en todo momento se convidou a todas as voces a participar nesta mesa, pero tocamos en todos os lugares, aparte garantizando que ia ser un espacio de construcción, porque era en plan de, es que me van a agredir, que claro, que ademais é como, sí, claro, o que queremos facer é agredirnos, quen é a víctima, quen é xente, en fin. Pero bueno, eso que en todo momento se convidou porque queríamos sentarnos, escoitar e ver que temos en común, porque como o que sucedeu co debate das traballadoras sexuais, que hubo puntos de vista diferentes. Por que non nos centramos no camiño común que temos, que é moitísimo, antes de chegar a esas grandes conclusións que o único que fai é separarnos? Pois parece que non se quere falar das cousas que realmente, porque ainda que non temos cousas, ainda que haxa cuestións específicas, que temos tanto en común, tanto que polo que loitar, tanto que visibilizar, tanto, entón, pero bueno, querías decir algo? Sí, quería decir que, por exemplo, é gracioso, neste sentido, que non se quera sentar aquí, pero, por exemplo, no grupo a que me dicía o de que tiñamos que chegar a acordo se eu era muller ou non, invitouse de aquí. E aquí non fala, pero no grupo de WhatsApp, aí sí, aí falamos. E aí aclarámonos, es que como dicía, nas redes é moi fácil facer dano. Mellor a cara, facer dano non é tan fácil, porque ves a persoa
e non podes teorizarla, sabes? Porque hai cousas que cando teorizas tens que saber o que teorizas, non? E as persoas, e a vida das persoas non son teorizables. Non son teorizables. Adir que non é a primeira vez, tampouco Non. me acontece, non? Que intentamos facer esta Bueno, mesa, é verdad. e que non quero ir. De feito, o ano pasado nesta mesma casa aconteceu o mesmo, durante este ano tamén aconteceu o mesmo dun colectivo feminista da Galiza, que penso que ten moi poucas dúbidas da súa actividade, e rexeitouse tamén ir aí porque tampouco consideraban un espazo seguro, non? Entón, xa non sei o que é un espazo seguro, sí, un espazo no que non estemos, non se entende. Sí, totalmente. Eu, por exemplo, que agora quero remarcalo tamén, porque Daniela, o 25N tiña para facer unha charla, pero como é muller trans non tocaba. Aquí no Ayuntamiento da Coruña, o 25N, o pasado 25N, como era muller trans non tocaba. Eso é moi triste que lle digan que non toca, non porque vamos a tratar este tema, non, pero resulta que ao final a única que quitan é a de Daniela, que é muller trans. Non sei, eu dou máis dos con catro. Sí, non, o triste que son espazos onde antes estábamos, non? Non é que estemos pedindo entrar nun sitio non se nos dixe, que estábamos aí, estábamos nestes concellos, estábamos nestes espazos, nestes colectivos, quizás coincidindo con estas compañeiras, e moitas veces máis a lo do WhatsApp, e agora de repente xa non podemos estar, porque pasamos a ser consideradas peligrosas sociais, non? É exactamente o mesmo que aconteceu no franquismo. Bueno, pois, dos argumentos que usan para unha forma desacreditar, desmontar e validar o seu discurso é que, claro, as mulleres trans, bueno, que tamén o que amosan é que teñen como unha imaxe de que as mulleres trans son todas homogéneas, son todas iguais, se visten iguais, se comportan iguais, o sea, é unha barbaridade. Pero bueno, un dos argumentos que usan é que, claro, o feminismo, as feministas, o que queremos é abolir o xénero, é que as mulleres trans o que están facendo é reproducir e perpetuar os estereotipos, os roles, etc. Entón, bueno, me gustaría que desmontar, o sea, que non hai que desmontar nada, porque a unha feminista cis a mí ninguén me critica porque eu vaya super femenina, por exemplo, reproduzca o patriarcado en toda a miña estética. Vale, eu asumo o que fago, pero a non se nos permite hasta certo punto, pero... Non, nese sentido. Non, o que pasa é que, aparte, sempre tersiversa moito o tema do debate do que teme que é os roles e o sexo. Tersiversa non nese sentido. Os roles non ten que ver nada co sexo. É dicir, as mulleres, tanto trans como cis, poden ser moi masculinas, non? A hora de vestir, a hora de falar, de comportamentos, non porque son con camións, con xuguetes ou con muñecas, van a ser menos mulleres, non? Neste sentido, o que pasa é que se fai unha muller trans, cando lle buscamos as voltas, non? Se decíame a mí unha vez nas redes que eu era un neno que xogaba con bonecas, non? Que eu era un neno que xogaba con bonecas e que me liei parda, non? Según alguno, non nas redes. Entonces, nese sentido, claro, eu son porteira de fútbol, entonces, encántame, non? É dicir, acertaches moi ben, non? Acertaches moi ben. Non, pero non ten que ver, é que xogar con bonecas, con balóns, con camións, neste sentido non ten que ver, é que ese é o problema. É cando elas queren identificar e encuadrarnos simplemente para expulsarnos, porque ao final é o que dicíamos, sempre queren utilizar ese tipo de argumentos e a teoría queer para utilizarlos. Non falan da teoría queer porque é un debate que eu sempre digo nese momento que ahora non é posible. Non é posible porque non somos avestruces que agachemos a cabeza e os problemas vayan a desaparecer. Vale? É dicir, hai unha problemática, nos siguen matando, nos siguen violando, seguimos tendo que demostrar que hai violencias, estamos inconscientes, siguen estando aí os tetos de cristal, é dicir, non porque se abolice o xénero, van a desaparecer os problemas. Co cal, ahora mismo, ainda que se poda teorizar, se poda falar neste sentido, non é posible ese tipo de detalle. O que pasa é que se fala para decir, pobreciñas elas, que están enfermas, bueno, elas dirían elas, non neste sentido, pero que teñen que mutilarse, teñen que non sei que, porque, sí, eu teño que escoitar o de mutilarse. Que de traca, mira. É que o tema, eu só podo estar de acordo nunha cousa con elas neste sentido, que o mellor non entenden. Que o do cambio de sexo, non? Que o cambio de sexo non pode ser, claro que non pode ser, porque eu sou muller, desde sempre eu non cambio de sexo, neste sentido. Eu sempre fui muller.
Entón, eu non cheguei un día pola mañá, me levantei e dixen, son muller. Acabo de descubrir o mundo, unha luz se me iluminou e dixen, tal. Eu todavía, toda a vida supe que era muller. Eu sei quen son, nese sentido. Entón, ese é o tema, ese é a problemática, non? Collen e vin, parece que de repente un día aparecemos e dixemos, xa está, son muller, todo aquí cambiou, se antes era machista, agora son feminista, se antes non sei que, é que non ten nada que ver con eso. Bueno, e que se fora así tampouco pasa nada, o sea, a xente pode ser o que quera ser cando quera, o sea, cando decida, eso non desacredita, o sea, eu non vou invalidarte porque se decidieras tomar esa, o sea, porque ti de repente chegas a esa conclusión, o sea, creo que ese non debería de ser o no, pero o que vale, pero que me refiro que, por exemplo, cando falan a mí me fastidia moito, porque eu, por exemplo, teño unha filla, a mí que me filla escoite que eu mutileime ou non mutileime, a mí esas cousas fastidianme. Nese sentido, porque non me mutilei no mesmo sentido. Eu que fixe non foi unha operación, porque aparte me fastidia moito eso. Eu discutí moito co tema dos médicos, porque cada vez que poñían algo, poñían operación de cambio de sexo. E eu dicen, non cambio de sexo. Esa operación está mal. A operación ten un nome, que é vasinoplastia, chama vasinoplastia. Que como tes que chamala. Non a chames como se chama vulgarmente, porque non é así. Vale? É que entonces non sabemos. Porque vasinoplastia tamén a poden facer unha muller, fixo. E a mí que me importa? Eu sou muller. Por que tes que deixar constancia de que para ti non sou muller? Porque é deixar a constancia. Exactamente. É eso que hai que cambiar. Ese tipo de mentalidade. Por iso refirmo, cando falamos do tema do cambio de sexo, do cambio de tal, por iso refirmo que hai que cambiar esa etiqueta de cambio de sexo. Chamo construcción genital, chamo vasinoplastia, chamo tal, pero non cambies o que non é. Porque eu sempre fui muller, eu non cambiei. Totalmente de acordo. Desviando un pouco do que plantexabas e collendo de Sara, eu penso que eso da mutilación é un argumento totalmente patriarcal. Porque os homes trans que se operan, que non hai, ninguén se puso a mutilar nada, non? Cal é o problema? A min dá a sensación de que se parte da base de que o pene é o futuro e o fin de todo, non? Entón, se vas a buscalo, estás facendo moi ben, pero si queres deixar de telo, porque non se corta nada, as dúas sabémoslo, o que fai aí é unha reconstrucción genital que con que había se crea outra cousa perfectamente funcional, ademais. Non todos os que coñeceu, pero menos. Evidentemente non todos, pero na grande parte deles. Por iso pareceme que é un argumento patriarcal, non? Como vas querer quitar o pene, non? Se o pene é o poder, como vas querer mutilalo? Cortar a melena de Sansón, que era o que lle daba forza para lutar. Sobre o da... bueno, collendo con iso, a mí teñen me dito moito últimamente que se comparecen de nós porque pensamos mutilarnos para vivir, non? Tan pobriñas agora, que infelices van ser mutiladas para vivir, como que se corta un brazo para entrar nun club donde só se pode entrar con un brazo, non? Parece que plantean así, pero nós somos moi felices con nosos corpos, eu temos que dicirlo aquí tamén. Somos felices e facemos o que nos dá gana, disfrutando o que nos dá. Entón, a mí cando me chegan dicindo sí, hai que disfrutar dos corpos, pero non hai que mutilarse, non hai que hormonarse e hai que quererse como se, sabes? O sea, que a mí unha muller que non se considera feminista me diga iso, que me parece o argumento que sempre se lles deu as que quixeron abortar, ou que quixeron facer o que fose co seu corpo, non? Pareceme que atenta contra unhas prerrogativas máximas que o meu corpo é meu, e as reglas do meu corpo son miñas. Entón, eu non sei a que punto estas cousas tan evidentes non se ven, non? Por parte de quen as di. Isto tamén me leva a que penso que non hai unha claridade a hora de expoñer os propios argumentos das persoas que os din, non? Ou debaterlos, porque non ten moito sentido como o tema dos violadores, non? Como o tema de dicir que se agora se despatologiza o trans, isto é que non se requiran informes de enfermidade mental para mudar, que logo entramos aí, logo contestaré dicha da pois, claro, din que si iso acontece, non? Si nós non temos esas trabas, entenden que todo o mundo vai mudar o seu sexo xénero un día para outro aproveitándose das nosas leis, non? E eu penso tamén, non é ese, o sea, din que esa mudanza vai ser aproveitada por moitos violadores para facerse pasar por mulleres e entrar en espazos femeninos a violar, non? E eu, o que dicía, penso, ese argumento
que di que un home precisa ir a un registro civil a facerse un DNI de muller para violar? Nunca, sí. Non vai en contra de todo o que entendemos como patriarcado, que é o poder que teñen eses homes para violar sin necesidade de facer absolutamente nada. E ademais hai unha cousa que tamén é como que van en contra de todo o que esta xente teorizou e nos ensinou, que agora para os argumentos que utilizan van a casos moi anecdóticos e moi puntuais. O mellor colle para desmontar determinada cousa que falan de que en Inglaterra o que che mandei outro día da lactancia, por exemplo. Ou o que acabas de decir, o sea, é como que antes, o sea, que nos ensinaron que o que tenemos que facer un análisis do social, do sistema, do estructural, do que se dá constantemente, non dos fenómenos hallados. E de repente están volvendo a usar esas cousas. É como Vox, cando fala, claro, cando fala de non, é que tamén hai homes que sufren violencia. A ver, que pode haber dous casos, ninguén nega esa posibilidade, pero non podemos legislar sobre casos aislados. Tenemos que legislar sobre a generalidade. Os argumentos que temos que usar é o que representa a sociedade, os fenómenos sociais. E agora, de repente, para desmontar, usan ese tipo de casos anecdóticos que ademais que son completamente absurdos. Es que eu últimamente escrito algúns argumentos que digo, en serio, o sea, a este nivel estamos chegando, a este nivel de que non sei, é como que xa non sei si non entendo como poden chegar a empobrecer tanto o nivel de debate, de verdad, porque es que están empobrecendo o nivel de debate, están caendo nas trampas que elas estiveron criticando durante séculos. E un deles é este, ir o anecdótico e puntual. Mira, só quero añadir unha cousa. O tema, por exemplo, o tema de Vox, utiliza, que vos sonará moito, o tema da lei de violencia de género, neste sentido, as denuncias falsas, como, según eles, hai X denuncias falsas, co cal hai que abolir esa lei nese sentido. É dicir, por culpa, ao mellor, dun caso, se que é real, vamos a quitar todo isto, non? E iso dámoslo probado? Eu creo que non nesse sentido, por qué? Porque o que falamos antes, a violencia sistemática, a violencia está estrutural totalmente no machismo patriarcado nesta sociedade. Co cal, non se pode abrir esa lei nesse sentido. Pois isto é o mismo, non? Ao final, isto é unha cuestión de dereitos humanos, que o que estamos intentando que se recoñeza. A mí gustaríame resaltar aquí que cando se dicen esas cousas estánse utilizando dous argumentos que son comuns nos discursos de odio de calquera tipo, non? Por exemplo, o primeiro deles é o que xa falaremos antes, a cosificación, non? Dicir que cando unha persoa, un colectivo, fai unha cousa, todo ese colectivo é responsable desa cousa ou todo ese colectivo vai actuar igual, non? Pois, ponte unha muller trans que lle dá un puñetazo a unha muller cis na rúa, non, mira, todas as mulleres trans van comentar a darlles puñetazos a mulleres cis na rúa. Unha muller trans que se viste dun xeito concreto, non, é que todas as mulleres trans visten así. Unha muller trans que di o que sexa nas redes, non, é que todas as mulleres trans comparten esa opinión, non? E isto pasa moito co tema dos ventres de alugueiro, incluso co tema da prostitución pasa moitísimo tamén. Pero xa non é só iso, sino que ademais desta cosificación están empregando o bulo e a fake news, non? Que é algo que está moi extendido agora mesmo no fascismo que está metendo en Europa e no mundo entero, non? Hoxe vi unha noticia de que amostrarse que era un bulo, outra noticia que incendiou as redes fai uns días, de que unha muller trans de Canadá dicían que se declaraba que tiña 10 anos. Porque agora están metendo dentro, para que esté desituada, están metendo dentro da partida como que nos defendemos que é posible mudar de idade tamén, non? Que ven tamén destes argumentos de eu quero ser un cambio, eu quero ser un... Pero eso, claro, é son unha silla, un jabón. Entón, claro, había unha noticia que encendió as redes de que unha muller trans de Canadá declarouse que tiña 10 anos, que iba a ir ás clases cos nenos pequenos, que iba a tocar os nenos pequenos, e que, claro, como tiña 10 anos, e como supostamente a lei iba a recoñecer iso, ninguén iba a poder facer nada, non? Evidentemente, temos que iso un bulo, pero que comprobou iso? Pero, aínda que sexa algo real, o sea, quero dicir, aínda que haxa unha muller trans que
di que ten 10 anos e o propósito sexa iso, e que? O sea, quero decir, que iso é algo anecdótico e puntual, que non se pode usar para logo poder levar a cabo políticas públicas, legislar, o sea, que non ten ningún tipo de sentido, o sea, este é o nivel de debate, este é o nivel de argumentación. O sea, eu convido-vos a que busquedes a Escola Rosario Acuña do ano pasado coa señora Amelia Valcárcel as barbaridades que esa señora dixo con todas as súas compas. Eso, cousas estilo, e claro, ahora yo soy un jabón eno de pravio, vale, pues ahora te vamos a... O sea, cosas que distin, o sea, se supone que son señoras formadas, filósofas, políticas, empezas a utilizar este tipo de argumentos, empezas a falar de ese trozo de carne que un muñón, pero sí, claro, que vas a sentir moito, ese nivel de crueldade, é que está niso, e están generando bulos, e indo a cousas anecdóticas que non representan a realidade, porque mulleres cis que poden matar a seus compañeiros, pues claro que na historia hai mulleres que mataron os seus compañeiros, evidentemente, pero non é o común, non é o usual. Cales son os motivos? Me estou explicando, non? É que é todo deformar, enrevesar, mesturar, mentir, e sobre todo usar un grado de violencia brutal, usar as redes sociais, teñen un exército montado, están copando os espacios eso da universidade, nos espacios institucionais, claro, se elas están aí, logo aproban determinadas políticas e programas que van a incidir directamente na educación dos cativos das cativas e das políticas que se vayan a desenvolver. Ese é o gran peligro que temos a día de hoxe. Que como non demos resposta, van a afinar, a acaparar e van ter o poder e van a marcar esa línea, E que, a ver, o tema está, por exemplo, que eu, por exemplo, Rosa Cobo e Amelia Valcárcel, neste sentido, son mulleres que, eu non vou dicir que non sexan feministas, neste sentido, ao contrario, é dicir, temos que agradecer moito o que evitaron no seu momento e todo o que temos gracias a eles. A verdade é que sí. O problema é que non, porque unha persona sea feminista quere dicir que é feminista en todos os ámbitos da vida. Vamos a aclarar aí. O problema é que elas quedáronse uns argumentos, unha loita de fai 20, 30 anos con mellor as mulleres trans era a existencia, era decir que existían, mostrar que existían, e agora a loita é outra, porque seguimos avanzando, igual que conseguimos o matrimonio igualitario, igual que agora a loita é a igualdade. Entón, os tempos avanzan e os discursos teñen que avanzar nese sentido. O problema é que elas, como están, non queren mudar o seu discurso porque están nun instante superior, se creen superiores, nun púlpito, exactamente. Entón, que pasa? O estar aí non queren mudar os seus discursos porque teñen medo que veña alguén e as afaste. Non teñen medo de que colla alguén e que diga, xa non é o vosso momento, fora. Entón, teñen ese monopolio, oligopolio, como queramos chamar neste sentido, que queren que só estean representativas as da súa liña ou as que eles consideran que son válidas neste motivo. Por que? Porque eles queren seguir estando aí. Non queren disarte, ao mellor é o momento de que en un paso atrás, se non queren cambiar o seu discurso. Se non queren acompañar, pois terán que buscar outro espacio. E outros dos argumentos... O feminismo avanza. Sí, outros dos argumentos é cando decidís, mira, que as mulleres trans, claro que son suxeitos políticos do feminismo, entón de repente, claro que ao mellor non entendes o que é o suxeito político do feminismo. O sea, pasan por diferentes estrategias que primeiro ser condescendente, logo ser paternalista cando fala, e logo xa a violencia, etcétera. Ese é un pouco o proceso. Gustaríame, por favor, que logo que temos que o tema dos menores a despadores, tamén o bulo respecto aos menores, os tratamentos, etc. Só vou dicir unha cosa do tema do feminismo. Non vou dicir a ninguén como ten que ser feminista. Eu só vou dicir que o feminismo defende e loita por dereitos. Pero o feminismo non quita dereitos. O feminismo non loita para facer desigualdades. Iso non é feminismo. Podemos chamalo como queiramos, pero non é feminismo. Por iso non lle vou dicir a ninguén en como ten que ser feminista e como non. Si vou dicir o que non é o feminismo. O feminismo nin loita para facer desigualdades, nin quita dereitos. Porque o que buscamos é igualdade. Non, que eso, que antes de dar paso, porque penso que sempre
sí que me gustaría que se aclarase un pouco tamén o tema dos menores, a lei trans, o sea, porque hai moito medo con que as familias permitan que se hormonen, e logo que cambien de opinión, que se sometan a tratamento. O sea, tamén penso que hai moita desinformación ao redor diso e desinformación interesada para xenerar medo nas familias, que lógicamente ti como familia, se é o teu fillo, a tua filla, te cuestionas se estás acertando cunha decisión tan importante. Claro, que non só é unha cuestión de desinformación, sino de simplificación extrema do discurso. Supoño que para vender os caracteres que das vidas, non? Pero evadindo moitas cuestións. Co tema que estábamos falando dos violadores, por exemplo, as leis que se pretenden aprobar teñen cláusulas que impedirían que iso acontecera, non? Hai unha cláusula que dio Miguel Vieito que xa nombré, que é o fraude de lei, que usar a lei trans para cometer algún tipo de fraude sería perseguido por justiza, non? Hai outra cláusula dentro da propia lei trans, que é o artigo 7. non sei que di que cando unha persoa fai a rectificación registral de sexo non perde todas as obrigas xudiciais que tiña antes. Por lo tanto, se unha persoa que está condenada por violencia de género un home e logo se registra como muller, vai manter esa condena, non? Pero iso non cabe nos caracteres do tweet, que non sei cantos son, pero que subiron fai pouco. Logo, tampouco se fala moito, o sea, non se fala nada do que é o que perseguimos, non? Porque estáse tergiversando un xeito, como dixen antes, plantéxase a despatologización, que é o punto forte destas leis, é o feito que dixemos desconsideradas a nivel oficial como enfermas mentais, como que cada persoa vai poder mudar o seu sexo e género día así, día non. Pero a despatologización non é iso. A despatologización o que supón é que nós non teñamos que ir directamente, cando dicimos que somos trans, a un psicólogo que nos vai a facer toda unha serie de cuestionamentos que son do máis patriarcal e do máis sexista posible. E algunhas das preguntas poderían ser ata que nivel disfrutas desmontando pechaduras, sabes? Iba a traer, me parece que me esquecendo, pero as preguntas que hai dos Pues textos... eso é maravilloso, que compartas, por favor. Claro, a cuestión é esa. Eles están en contra de que se quite este proceso, non? Están en contra de que non se nos obrigue a tomar hormonas durante 2 anos, que é unha obligación. Agora mesmo hai persoas que queren facer iso, pero hai outras que non, que se non queres, facer iso é un atentado contra o teu corpo, contra a tua saúde, porque vas ficar estéril, xa para comentar, non? Sí, sí. Entón, claro, deberían pararse un pouco. Eu teño moitas ganas de debatir con eles para preguntarles que propoñedes. Que é o que queredes? Que o propoñedes? Porque din, non estamos en contra das persoas trans, non creemos que se sades enfermas mentais, non queremos que se vos hormone obligatoriamente, non queremos que se vos cuestione con patrós sexistas dun psicólogo, pero non queremos a vosa lei. Entón, gustaríame saber, aparte de criticar, que é o que proponen. E gustaría meter algún adiante para algunha destas persoas que defenden estas posturas para verlo, non? Por exemplo, penso que hoxe, onde, no diario.es, non sei se era esta que foi coordinadora da Comisión de Igualdade do PSOE, Ángeles Álvarez. Sí. Sí, fiz un artigo no diario.es onde o titular era non cuestionamos a ninguén, simplemente queremos abrir un debate social. ¿Vale? Pero non tiene que Non ser. Aí está. Porque entón estas cousas sairían a luz e veríase que os argumentos son mentiras, non? Por que Feijóo non quería facer máis debate na Galega? Porque os argumentos eran mentiras. Pois é un pouco o que eu... Bueno, o tema dos menores, só quero aclarar, Sí, por o tema de favor. falar dos menores, que vamos a ver, eu desde, como dixen antes, eu desde ser persoa que son sano, non, neste sentido, pero aparte de eso, os menores empezarían tomando bloqueadores. Os bloqueadores son reversibles. O que non son reversibles son as hormonas que estábamos falando, pero as hormonas esta pubertada non se poden tomar. Pero o tema de operacións hasta a maioría de idade tampouco. Que non hai ningún cirurxán que te opere ser de menor de idade. Mal, neste sentido. Co cal, estamos falando de cousas que non teñen nada que ver. O que estábamos falando de antes é que estamos falando de estar de eso, de non ter que pasar un proceso, porque eu non son máis muller ou menos muller por estar 2 anos, 1 ano, 6 meses hormonando. Non dixo, non cambio, non, son a mesma, neste sentido. É o que estamos falando, non que se nos está obrigando. Perdón, un inciso, Sí. que ti máis eu xa pasamos por iso. Sí. Estamos loitando polas que veñen. Por las que veñen detrás, exactamente, que non teñen que pasar. E casi todos as que veñen. Pero é tan duro que queremos as que veñen non o teñen que pasar. Eu recordo que eu tive non sei cantos meses de chegar ao psicólogo. Hola, todo ben? Sí, todo ben. Vale, pois hasta a próxima semana. É dicir, eu tiña que pasar lista
como si tuviera unha condena, e tiña que ir a afirmar de que non me había escapado. Neste sentido, aí está todo o que se vai escapar e a ver que fai. Non, esta é a realidade de nós. Neste sentido, ter que ir ali e ir a firmar. Bueno, yo test da vida real. Test da vida real de xogabas con bonecas ou xogabas con balón. Non digas que xogabas con balón. Agora, por sorte, moitos psicólogos están formando un pouco se non É que fan. eso xa é... Pero ata agora o feito de descubrir se eras trans ou non, a proba que che facían era que obligabante a pasar mínimo 6 meses vivindo como muller, que para este psicólogo vivir como muller de Saya, a ver se aguantabas, non? A ver se non desistías sin ningún tipo de tratamento, sin ningún tipo de cuestión, simplemente botaban aí os leos, non? Se aguantabas, entón valías, porque entón sí que tiñas que querer de verdade. Eso se non é aguantabas reproducir eso. os estereotipos ni nada. Impresionante. Bueno, parece vos ben se pasamos as preguntas do público, sí? Bueno, vamos. A ver, que non me No, a ver, sí, cariño. No. Eu refirime porque eu tiña moitas ganas de dicir o tema, bueno, que eu creo que é importante remarcalo, porque son necesarias as leis LGTBI e as leis trans, non? Porque son necesarias as dúas, e por que pedimos unha lei trans galega e unha lei trans estatal, non? Pois é moi necesaria porque o problema é que as leis están feitas para dar unha serie de dereitos, non? Para alguén que ten unha serie de discriminacións ou non ten esos dereitos. O problema é que as persoas cis e as persoas trans non temos os mesmos dereitos. As persoas trans, simplemente por serlo, independentemente da súa orientación sexual, teñen menos dereitos. Co cal, unha lei LGTBI non pode igualarnos en dereitos, non pode darnos a desprotección real. Nos dará algún dereito máis, pero non nos vai dar. O que necesitamos é unha lei trans que nos equiparen dereitos ás persoas cis, entón, esa lei LGTBI sí nos vai amparar. Vale? Neste sentido, porque as persoas trans podemos ser lesbianas, gays, bisexuales, etc. Neste sentido. E son importantes, e son necesarias que haya estatal e galega, ou en todas as comunidades, simplemente por unha cuestión. Non é por pedir que o leis en todas partes, non. É porque o Estado ten unhas competencias e as comunidades teñen outras. Co cal, para ser unha desprotección real en todos os ámbitos da vida, ten que ser nos dous lados. Non pode ser só nun, porque senón habría competencias nas que non entraría. Moi ben. Bueno, pasamos a esto. Pasamos as preguntas, hai que aproveitar que temos a Daniela e a Sara, ou preguntas, reflexións, o que querades compartir. Yo quería hacer un apunte con lo que habías dicho de Ángeles Álvarez. Ángeles Álvarez, o sea, yo no he leído todavía el artículo, pero o sea, Ángeles Álvarez hasta 2020 dice que quiere abrir el debate, pero es que ya en 2018, cuando se estuvo haciendo el anteproyecto de ley, se le echó de la mesa porque puso todas las trabas posibles. Ahí no había que abrir el debate, ahí ella decidía ya directamente. Y bueno, también con el tema de Amelia Valcárcel, yo creo que hay... O sea, escoítase. Sí, vale, señor. Yo creo que hay un problema con el tema de redes sociales, academia y tal, y se está pidiendo una inmediatez a los medios y a los académicos a tomar parte en ciertos debates. Ángeles Álvarez o Alicia Millares, que son mujeres que están en la jornada de Sí, eso no sabía Acuña. han tomado parte y ya tienen muy clara su postura, pero yo creo que, por ejemplo, Amelia Valcárcel no lo tiene nada claro y se le está obligando a tomar una posición y... Xusto penso que Amelia Valcárcel é a No máis... tiene más claro. Yo no lo creo porque, por ejemplo, Amelia Valcárcel es una filósofa, es una mujer mayor, es lo que decía, una mujer de su tiempo, pero el otro día, por ejemplo, estaba diciendo un comentario que las propias feministas que son antitrans rechazaban, que ella decía que ella estaba cambiando su género toda la vida, porque ella entendía el género de una manera en la que ella no era mujer igual cuando era pequeña que ahora. Y ahí hay un germen de duda que podría ser un debate súper interesante, que es qué significa el género y cómo evoluciona y cómo el propio feminismo cambia tu concepción de lo que es ser una mujer. Sí, pero es inconsciente. Tú pregúntale directamente si eso tiene que ver con... Pregúntale por el tema trans y ya verás cómo te contesta. No, esa es una cuestión, claro. Eso es en ella, en ese sentido. El problema es cuando intenta cuestionarse el tema trans, ¿no? Aí hai unha pregunta, pero simplemente para... o ano pasado, as jornadas do Rosario Acuña foron monotemáticas e con unha liña moi clara e moi directa. Eso está organizado por Amelia Valcárcel. Amelia Valcárcel é unha señora que ten
tiempo a reflexionar. O sea, yo no- Pois que deixe de darlle o dedito. Ya. Digo, E que se sente tranquilamente a tomar un café e a desenvolver un pouco a empatía. Ui, perdón. Parece que querías ti. Perdón, que me ha saltado aquí o de... Nada, yo quería Ah, preguntaros compañero. sobre todo, pues, siguiendo con esta línea, ¿no? De que hablamos de las instituciones, de la academia, de la universidad, de esta élite que controla pues, precisamente la formación o lo que es pues eso, el feminismo hegemónico. ¿Cuáles creéis, además de no querer tener ese puesto, las intenciones? ¿Por qué, o sea, por qué precisamente como mandas, por qué son tan malas? ¿Por qué hacen ese tipo de comentarios? O sea, a mí es que me cuesta mucho entenderlo. A mí, por ejemplo, o sea, yo precisamente gracias al activismo trans me he dado cuenta de que yo soy muy cis. O sea, precisamente he tenido un problema con mi feminidad por culpa de cierta perpetuación de roles del propio feminismo, del patriarcado y de toda esa mezcla mal hecha. Y precisamente gracias a eso yo tuve una duda de si era binario o no binario y es como, no, tío, soy muy cis. Y precisamente es una de las cosas que me ha dado, pero ¿por qué esa falta de empatía? ¿Por qué esa maldad? ¿Porque hay unos intereses económicos por detrás? ¿Qué les pasa? Bueno, Todo el mundo pode responder se quere. o tema que vos dixestes antes do poder, eu penso que o poder fabrica monstruos, non? Pero máis algo de iso é certo que as persoas nacen e se educan cunha conciencia transfoba de casa, eu tamén, no fundo, non? De feito, se eu non mismo paso de dicir quen era, hasta que era maior, porque era odiaba o que eu representaba, non? Me fuxía de iso e non quería acabar así. Entendo que para moitas persoas aceptar que o que lles ensinaron non é a realidade ou toda a realidade implica un traballo que non é doado, non? Porque para non foi doado. E quizás o doado é posicionarse contra iso que me está facendo a min pues, cuestionarme, replantearme cousas que tiña moi ben aprendidas, que tiña moi adentro, non? E quizás non foron así. É unha teoría. Pero tamén, por exemplo, o que estábamos falando antes, vale. Tamén, por exemplo, o que estamos falando, que, por exemplo, Rosa Cobo, o Mene Barcate, neste sentido, teñen un altavoz moi potente, non? Ao final, cando moita xente non ten moita idea, pero, sin embargo, ves a xente que no feminismo fixo moito, vale? Neste punto, pois, hostia, pois, se o di Rosa Cobo e o di a Mene Barcate, pois será verdade. Sabes, cando non tens moita idea e ao mellor non reflexionas moito, pois, ao principio compras o discurso, moita xente lle compra. Esa xente que lle compra, mete na liña, sabes? Díselle estar aí. No momento que cambian ou se dan de conta é cando se apartan, non? A partir de aí. Porque é o que dicía eu, ou che poño eu, ou tens que seguir a miña liña. Se non, é cando ti non estás dentro. Vale, que esa é a cuestión que o monopolio e o oligopolio que queren montar, porque era realmente o medo que teñen, eles teñen uns medios son prejuicios de que eras as quiten de aí, teñen ese medo, ese prejuicio, non? Non, vais a que teñan aquí despois e que nos digan que xa sobramos. Sabes? Entón, como teñen ese medo, ese prejuicio, valoran desde aí, ¿no? Ese problema. Vai Pablo, e logo me gustaría me responder a mí. Yo nada, quería hablar y incidir, estuvimos hablando de la ley del 2007, ¿no? Que sería como la primera ley trans, aunque no lleva ni siquiera el nombre, es un cambio en el registro del nombre, ¿no? Y creo que hablasteis todo el rato del carácter patologizador, pero yo creo que ese fue el efecto secundario. Lo que realmente quería esa ley y lo que quería eso en ese momento, o el Estado, ¿no? Porque estaba en el gobierno, es controlar el género. O sea, yo soy muy pesimista con esta ley, porque es una ley que pide la libre determinación del género. Y esto al Estado le va a costar mucho desprenderse de él. Yo no sé hasta qué punto también, por ejemplo, las identidades no binarias están dentro de esta ley. También le va a costar un huevazo admitir todas esas identidades. O sea, esto va a tener una resistencia más grande de las que nos podemos imaginar, por mucho que tenga un peso el movimiento trans dentro del movimiento feminista, incluso dentro del gobierno, del poder y tal, ¿no? Que hay, pues está Carla Donieli y estas activistas o políticas que están ahí en la institución y están en contra, por ejemplo, del discurso del PSOE, ¿no? Pero quiero decir que a mí me parece que va a haber una resistencia muy grande y que no sé cómo... ¿Qué esperanza tenemos? Pues que gobiernos como, por ejemplo, la Argentina, en su momento en el 2010, 2009, sacó una ley igual que, o parecida a esta que se va a sacar aquí, donde se hablaba de la libre determinación de los cuerpos, creo. Entonces, si hay un gobierno que ya lo ha hecho... Hasta el Sí, me imagino. Yo decía Argentina, me imagino que conoceréis muchos más.
Vale. A da Argentina tiña alguna pega, pero realmente, dentro do que eran 12 ou 13 artigos que tiña, a Argentina, que tiña bastante, que daba 20.000 votos e todo. Y quería que hablases de eso, de esa resistencia a tener un estado binario con género masculino, femenino, o sea, a producir los cuerpos. Porque está claro que esa ley también lo que buscaba era esterilizar a los hombres que pudiese parir, ¿no? Entonces eso también rompe ahí el sistema género. Entonces, a mí me parece que va a haber una resistencia brutal en Sí, que va a haber en ese sentido. Pero bueno, realmente, se te fijas a Europa, neste sentido, o que pasa que non me interesa ver, realmente se estás rechazando. Sería hoxe non sei que país europeo que vai quitar no DNI o tema do sofismo, que quita no DNI o tema do sexo, non? Que non apareza para o tema de... para outra cousa. Vale, neste sentido, para que non apareza, para que non haya ese tipo de discriminacións, que dice que documentos que non son necesarios o sexo que desapareza de él, non? Neste sentido. Que realmente, bueno, que é un paso, pero non realmente o que se necesita, non? Pero que o que se necesita é esa libre determinación, porque ao final, se por culpa de quitar o sexo do DNI e demais, que non queremos deixar a libre determinación de xénero, é dicir, que eu sea Sara, e me coste máis ser Sara neste sentido, ou que me recoñecen como Sara, estamos na mesma problemática. Ao final é o que dicía antes, é dicir, por moito que esconde a cabeza, se o problema sigue estando aí, non vai desaparecer. Eu a mí me gustaría añadir que non hai que pecharse só no Estado español, sino que está sendo unha reacción mundial e que está vista tamén por parte do fascismo, non? Eu referíame a como fai 2 semanas o goberno de Hungría de Víctor Orbán sacaba unha lei mediante a cal as persoas trans tiñan que retroceder nesa mudanza que tiñan no DNI. As que a tiveran e as que non a tiveran se non podrían facer. Por lo tanto, quedarían no exilio, non? Porque non podrían vivir nun país onde tiveramos un DNI de hombres, xa sabemos o difícil que é iso. Acontece en Estados Unidos, non? En Estados Unidos Trump dixo que encantaba esa idea e ademais en moitos estados as persoas trans non poden entrar no baño que lles pertence, non? Igual tamén está exiliando nas nosas casas neste caso, ou nas nosas casas. No Brasil, con Bolsonaro, tamén está a acontecer o mesmo, non? Entón a mí, eu sinto moito, pero cóstame desligalo. Cóstame moito desligalo. E cóstame desligalo dunha historia que nos di que estamos moi perto da terceira dereita a nivel mundial e que se reaccionou contra eles, tanto dentro da esquerda como da dereita, en todo o planeta, non? Igual tamén iso nos ten que dicir que a loita tamén ten que ser global. Entón, porque compañeiras en países, por exemplo, en Panamá, non, falaba fai pouco con unha compañeira de Panamá que dicía que durante o estado de alarma as mudanzas registrais das persoas trans non estaban permitidas e un día podían sair á rúa os homens e outro día podían sair á rúa as mulleres. Entón, claro, como sobrevives a iso? Entón, claro, estamos tendo unha serie de problemas a nivel mundial que comenzamos a conectar e a resistir xuntes. Yo creo que también ese rollo ahora de la bifobia, de la transfobia y del transfeminismo en contra de estas corrientes tiene que ver con eso, porque es una lucha global. ¿Qué pide el activismo? Una lucha global. Los pobres, los migrantes, las negras, el feminismo, pues eso es lo que estamos, el transfeminismo y los activismos queer estamos buscando. Claro. Había unha pregunta aí. Bueno, pregunta reflexión. Ti contabas, Cristina, ao principio desas mulleres hegemónicas referentes. Escoitase. Sí, vale. Pero macho. Bueno, a nós dende o principio hasta aprendemos a ser as feministas académicas sempre nos decían sobre o feminismo e o fillo non desexado da ilustración. Parece que agora mesmo todo o debate trans lle saliu mal e o fillo non desexado, ou filla non desexada desta cuarta ola, na que estaríamos encantadas todas de que se enrolaran así na ola como nós, pero desde que non queren. Eu quero vos facer unha pregunta porque é algo que levo aquí como un puñal. Eu estive a un nivel moi local, nunha executiva socialista. Estes papeliños, como que saiu fai pouco, tamén nos chegaban a nós. O documento Claro, e a función da executiva era levar o que viña de arriba a baixo a toda a base do partido, non? Entonces, bueno, as que éramos un pouco díscolas, pois nada, xa tivemos que deixar o espazo. E o tema era que unha vez que chegou algo similar sobre este tema, sobre o debate trans, eu preguntei abertamente que por que non se podía dar este debate, porque había que silenciar todo isto, e contestaronme algo así como que para o importante para o feminismo eran as loitas globales e non as loitas individuales. E me quedé tonta, o sea, non suben que hai que decir
un pouco que facemos. Porque nós estamos invitando, vos dicíades que estáis invitando a estes espacios, a estes debates, e non queren vir. Que facemos? Seguir construindo con elas ou millor decir hasta logo, Mari Carmen, temos que empezar nós pola nosa banda a facer o feminismo que hai que facer agora. Moi agradecidas por todo o pasado, claro. Pois, eu, se me preguntas... Ay, perdón. Un segundo, solo. Perdón. Yo lo único que respondería a eso es que lo personal es político. No, claro. Ya está, o sea... Si me preguntan nas últimas 2 semanas diríanse que queríamos espazos seguros ou que me quedaba na miña propia casa e non falaba con ninguén, non? Pero logo é certo que tamén se poden facer espazos de debate abertos nos que ao final chegamos a un punto, porque supoño que en algún momento se cansarán, non? Unha persoa que se va eu viña pensando vindo por aquí, non? Unha persoa que se levanta pola mañá e frite algo contra as mulleres trans, come frite algo contra as mulleres trans, e cea frite algo contra as mulleres trans, non debe estar moi ben nas... A ver, pues, a ver, non é por desanimar, pero moitas están a punto de xubilarse, van ter máis tempo. Logo, co que dicías de que se dice que era unha loita individual, non? Falase moito de individualismo, falase moito de posmodernismo, falase moito de capitalismo, falase moito de neoliberalismo. Eu, con todos os respetos do mundo a todas as militantes do PSOE, eu lembrome da OTAN, lembrome do Plan Bolonia, lembrome de tantas cousas que agora mesmo me están buscando a mí del neoliberal, pois que sería bastante, non? Entón, claro, só por rematar, hai moitas mulleres como a mí que estaban no marxismo antes que agora din que o PSOE é o realmente marxista e nós somos o neoliberalismo. Ata que punto o posmodernismo non é iso? Eu tamén quería responder. A ver, eu, porque vou lanzar as dúas reflexións. Bueno, para empezar, eu son optimista porque, bueno, eu estive durante varios anos coordinando o curso de Historia de Teoría Feminista tanto en Madrid como aquí en Coruña, entón tamén sei de que estou falando. E son optimista porque eu aprendí moitísimo da xente nova que estaba facendo ese curso, as lecturas, as referencias que tiñan a nivel audiovisual, o sea, era xente fresca, que estaba completamente aberta a escoitar e que demandaban cousas que nos estaban dando dende o curso de Historia da Teoría Feminista, que é un curso maravilloso, estupendo e que animo a facer, pero hai máis cousas, ademais desas autoras tradicionais que se tocan, ese feminismo ilustrado, etc. Entón, é un feminista porque a xeneración máis nova, ao final, vai acabar ocupando os espacios, chegando aos sitios e irán mudando. Logo, ti falabas de se hai, o sea, que o que esconden. Pois non penso que escondan nada, eu penso que, primeiro, a idade pesa, pero como me pesa a mí, que teño 45 anos. O sea, eu non teño a frescura, nin estou tanto do que teñen a maioría da xente de 20 anos. Ademais, a xente de 20 anos que normalmente se achega a estos espacios de xente que ten inquedanzas e ten ganas de aprender, de escoitar, de falar e de construir. Entón, eu penso que a idade pesa, logo tamén hai un punto de certo temor a tener que revisarse determinadas cuestións. Hai unha negación, o sea, a mí, por exemplo, que non queran nomear autoras queer, incluso que falen con desdén de autoras queer, a mí o que me están mostrando é que teñen medo, é que non teñen argumentos, porque eu sinto moito, ti non podes ser desdeñosa, non podes falar de determinadas autores ou autores queer simplemente porque o que están dicindo non te gusta, ou mellor estía que non entendes o que están intentando plantear, porque tamén o paternalismo podemos levar o lado contrario. E logo, outra cousa, pero por favor, eu tamén quero insistir en que eu recoñezo, valoro e me sinto moi agradecida a quen foron as miñas mestras, que eu son o resultado tamén de todas elas, pero xa está no momento en que ademais estades, pois eso, vetando, estades
estades impoñendo unha liña, estades silenciando. Entón, un exemplo é, por que o ano pasado non se puido dar o debate das traballadoras sexuais na universidade? Porque é un espacio onde hai un control e o que non se vai permitir é que veña aquí unha alumna que encima é traballadora sexual a meterme aquí os discursos que eu non quero que se reproduzcan en ningún espacio. E como este é o meu espacio, pois non tes cabida. Pero non é porque haxa, non, que son malas, non. É un tema de medo, é un tema de non querer asumir que as cousas van mudando, a realidade va mudando, e queran ou non queran, vai pasar. É como o meu avó que non quere deixar de conducir. Sí, é que é un pouco non asumir que veñen oleadas, veñen pensamentos, a realidade va mutando, afortunadamente, e hai que empezar a buscar outras fórmulas. O erro é non querer sentarse a escoitar, ese é o gran erro. É negar, está moi ben teorizar, é como o tema da prostitución. Eu son abolicionista a nivel teórico, pero ti pensas que eu non estou de acordo en dar resposta a unha realidade? Eu non vou estar de acordo a que mulleres que son pro dereitos podan especificar e podan verbalizar as súas demandas cando son as primeiras que están sufrindo violencia. E o que facemos é teorizar e negar esa realidade? Non, hai que dar resposta, vayamos por aí. Pois é como con este tema. Eu podo estar de acordo en algunhas cuestións a nivel teórico coas miñas mestras, claro que sí, pero a mí o que me importa a realidade das mulleres, o que están sufrindo a día de hoxe, e como podemos mellorar a vida de todas nós. Entón, logo, xa poderemos afinar máis a nivel teórico. Pero, por favor, que para mí, eso, dende logo, non foi o que me ensinou o feminismo. E que ao final... Gracias. E que ao final, por exemplo, nese debate, ao final, a violencia sempre se hacemos sobre nós, non sobre elas. É dicir, nunca sobre os que collen esos servicios ou que obrigan a ese tipo de servicios, non? Ao final, en sentido, sempre sobre nós, non? Sempre sobre as mulleres. Recae sempre a presión, a violencia e demais. Ao final, tamén o tema de compartir espazos, eu penso que temos que facelo porque temos moitas loitas en común. É dicir, non podemos empezar a botar xente do carro simplemente porque consideren que ti és menos. É dicir, a mí me dá igual que consideren se a tua loita é igual que a miña, porque non vamos a estar aí sumando. Se a ti te dá igual estar con unha persona que crees que é menos que a ti, a mí me dá igual, a mí me importa loitar porque nos matan, loitar porque nos violan, loitar por todo o que falábamos antes neste sentido. Eso para mí é importante, eu sei nesa loita, e me dá igual que tiña compañeras e sigo estando nese grupo de WhatsApp e compartirei espacios porque non me queda outra, porque a miña loita é global, neste sentido que é o que estamos falando. Despois estamos falando de global, non? Entón, eu quero pensar unha cousa, en Latinoamérica a media de vida dunha muller trans é 35 anos. 35 anos. Hai que facerse mirar unha cousa. Despois outra cousa é o que estábamos falando de que hai unha manía, eu creo que persecutoria, que eu creo que a xente está esperando, eu creo desde os gobernos que un día alguén colle e diga, bueno, vamos a liquidar aquí a xente, vamos a facer o listado, non? Vamos a facer unha criba, esta xente é trans. Esta xente trans, eu de verdade, eu sinto moito, pero penso así, digo, senón, para que queren ese listado? Non, pero é verdade, senón, eu sempre digo, por que esa exigencia de quedar registrado en algún lado, en outro lado, o tema de que é unha muller trans? Por que? Por que queres eso aí? Por que queres guardalo aí? Para que o día de mañán podas dicir, podas investigar e podas dicir, esta é unha muller trans. Ou cando haxa un caso de violencia contra ti, diga, non, é que ti realmente non eres unha muller. Ese tipo de cousas, non? Ou non investiguemos se unha muller aparece apalizada, moriría de causas naturais. Pero por que trans? Claro, eso é o tipo de cousas que temos que evitar, non? Por eso eu digo que é bastante... As últimas dúas preguntas, non? Pois, Iria, e logo ti. Perfecto. Vale, eu quería, bueno, é unha moi boa reflexión, pregunta, que creo que xa comentaste algo parecido, pero eu cando fago unha lectura de todo este proceso de inclusión de mulleres nos espazos, fago unha lectura moi forte de clase aquí. Obviamente, as mulleres traballadoras sexuais son mulleres que teñen orixes populares, son mulleres racializadas, tamén un porcentaxe moi
grande, migrantes, tamén van poder estas acceso a un grado de discusión do mercado laboral e demais. Entón, fago unha lectura un pouco de que aquí hai forma parte esta exclusión dunha guerra de clase tamén, de mulleres que se queren apropiar de determinado, quererse apropiar parte do feminismo realmente, porque ainda que as teñamos como referentes ou eu tiven alguna destas mulleres agora que teñen este tipo de discursos como referente en algún momento ou, como aportación teórica tamén, que é interesante, as xenealogías do feminismo son múltiples, é dicir, hai unha xenealogía do feminismo que son os feminismos populares. É dicir, eu son dunha aldea e cando as mulleres se xuntaron a meterlle a cabeza debaixo da auga do río de Lagar a un maltratador, eso é a resistencia das mulleres, son resistencias populares. Entón, creo que hasta certo punto todo este tema de exclusión é que les está molestando que as mulleres das clases populares teñamos os conhecementos e as ferramentas teóricas que nunca tuvemos a oportunidade, porque ya fuimos a la universidade tamén, tuvemos esas becas que nos permitiron formarnos, tuvemos esas oportunidades de adquirir ferramentas teóricas, de poder teorizar sobre o experiencial, sobre o que nos pasaba, e que lles estamos pasando, agora está lles pasando así, como un pouco parecido. Entón, quería saber hasta que punto vedes esa lectura de clase así como un eixo tamén do que está... Para mí, coincido contigo 100%. Hai unha lectura de clase e vese moito nos propios debates, vese dende onde falan unhas, dende onde falan as outras, vese como temos que pedir permiso para achar os espazos, vese que ten a capacidade de editar, e vese sobre todo que é unha cidadá que non chega a ser. Pois sí, coincido 100% contigo, que non podo añadir nada máis porque non quero decir. Un aplauso por iso. Yo quería comentar respecto a lo que decíais antes, el tema de que el colectivo trans invisibiliza al resto de mujeres cis. Yo quería decir, a ver, yo lo veo también un poquito teoría todo esto, conspiracional igual, pero de que al hombre, por ejemplo, le compensa una guerra civil, por así decirlo, dentro del feminismo. Entonces, estas teorías, estos discursos se lanzan desde fuera y a ciertas mentes, si de primeras lo piensas, pues joder, pues tiene sentido, hasta que te paras tú a razonar un poquito más. Pero igual el problema no son las propias feministas, que también, sino que viene de más allá, ¿sabes? De eso, de intentar ponernos, que también, pero que intentar ponernos en contra las unas de las otras, como se ha hecho toda la vida con todos los colectivos marginales. Y que al fin y al cabo el tema también, pues eso, de decir que no son mujeres porque no han sufrido lo mismo, yo no sé, yo no he sufrido una ablación, tampoco, pero creo que he sufrido ser mujer. Y tampoco he sufrido el tener pues que pasar por una vaginoplastia y todo eso, y eso vosotras sí lo habéis sufrido. Y habéis sufrido un tipo de discriminación que yo no he vivido nunca. Entonces, ¿qué pasa? ¿Yo no os puedo apoyar en eso igual que vosotros no me podéis apoyar a mí? Un poquito ese tema quería comentar. Bueno, ¿alguna pregunta, reflexión, comentario? Sí, bueno, en ese sentido é que totalmente preciso concluir contigo totalmente, pero es que tamén me hace un aplauso en este sentido. Pero sí quería aclarar, porque para evitar malos entendidos, sobre todo porque esto después se ha grabado en este sentido, cuando falamos antes del tema das operacións e demás, que non todas necesitamos operarnos, en este sentido, todas somos mulleres igual de ou operamos ou non, ou operamos ou non, nese sentido, então é importante aclararlo para que despois non intenten malinterpretar, porque tamén están intentando que entre nós esa guerra interna da que falas, porque cando por culpa de uns comentarios que te acordas el tema de redes tamén que aparecía que non estaban en contra das mulleres trans boas, senón das mulleres trans malas. O cal se empezaba a ver se... Pero como falábamos antes de outras ferramentas do patriarcado para ver as mulleres en base ao seu aspecto físico. En plan, é a diferencia entre transexuais, que supuestamente son as que nos operamos, e transgénero, que son as que nos operan, solo que nós todas topámonos nas mesmas carencias de dereito. Totalmente. E aparte, nós nese sentido somos trans, claro, ao final aglutinamos, eso de separar, porque é o que falábamos antes do machismo patriarcado, que ao final, que por eso utilizan esos argumentos, porque esos argumentos todos que están utilizados son machistas e patriarcales, e os utilizan de aí porque só os utilizan os homens naquele momento, non? Claro, é para ver as que incomodan máis
non poden, e se incomodan menos, pois non si é as casas. Sí, como dicía, non é que me dicían a mí, cando falábamos antes do tema do pecho, non, é que non digo que ti non sesas muller. O que eu digo que non todas as que din que son todas que din que son mulleres e dicen cousas así, claro, eu dicía, pero vamos a, claro, entón ti me vas a dar carné a mí de son non muller, non? Entón, agora vamos a chegar, eu para ir ao baño, e vas a estar ali, e depende do meu aspecto vas a decir, espérate, fai un análisis de sangre non vai a ser. Neste sentido, que despois ainda por encima, que non é realista, nese sentido, porque despois encontras xente con XX, con genitales, e xente XY con outros genitales, como demostran as persoas intersexuais neste sentido, e tal, se desmonta todo. Para foste. Entón, se depende do aspecto que teñas, de como, da voz que teñas, de como me callas, de... da sensación, non? Directamente me pasou a mí, tamén intentaron comprar ese xeito. Non falamos por ti non. Ti non, Ti salvaste. O sea, ao final se tamén construen monstruos de guillo que son cañeiras que hai ao longo do mundo que se suman ao seu discurso, e las hai, porque claro, se están nunha carta de liberdade para non sufrir todo o que sufrimos nese machaque constante, sabes? Pero finalmente eu penso que estamos todas unidas. O que pasa que, claro, cando sai unha voz discordante que di non, eu non son muller, eu acepto como trans, non son muller, dalle esa razón a eles, entón, claro, comezan a promocionar moito iso. Bueno, pero eso non con as mulleres que vin, non, son feministas. Bueno, a ver, que pobre, os homens tamén sufren violencia, pero que eso pasa en todos. O que pasa que ao final sempre remarcan, non? Claro, que ao final o que é o machismo tamén, que remarcan ese tipo o de perfil de mulleres que están en contra da violencia da lei, contra a violencia de xénero, o sea, son mulleres que se colocan aí por eso, exactamente. A mí sempre me lembra a película esta de Tarantino, Django, non sei se a vistes, que, bueno, é unha vila de esclavos, non? De esclavos, e hai unha casa onde hai un esclavo capataz que lle pega moitísimos outros, que trata super mal os outros esclavos, a cambio de dormir na casa dos señoritos, non? A nós, eu penso que cando nos din, ti non estamos ofrecendo dormir na casa dos señoritos, pero non nos din. Bueno, moitísimas gracias a toda a xente que está aquí, tamén a xente que está a través do streaming. Moitísimas gracias a Daniela e a Sara, un placer. Además, moi agradecidas por el que sempre que pedimos que estedes aquí, sempre podemos contar con vos. Que saquemos todo en positivo, que por favor, que non nos deixemos arrastrar, nin convencer, nin dividir, que somos moitísimas máis as que estamos con a labor de compartir, de construir, que non o contrario. Así que eso, que sigamos na loita, que sigamos xuntas, que é unha maravilla estar aquí.